close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them. To see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
bit of fun till our downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Mala introducción.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them. To see the horizon turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
my love, if you feel like I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. Hola, boas tardes aquí no pabellón de Almeiras. Estamos de novo para comentar unha nova xornada de primeira autonómica entre o Balonmán Culleredo e o Balonmán Camariñas. Por parte do Balonmán Culleredo formarán Antonio Vieiro, Javier Sánchez, Martín Insua, Miguel Casal, Iago Franco, Jorge López de León, Marcos Vázquez, Álvaro Fernández de la Torre, Iago Ferreiro, Guillermo Seijo, Diego Gago, Alex Otelo, Darío Pérez, Adrián Díaz e Aresio Rosende. Como entrenador, Iván Pan Mata e como oficial, Nicolás Martínez. Por parte do Camariñas teremos a Daniel Carril, Cibrán Rojo, Eusebio Martínez, José Manuel Romar, Joaquín Canosa Campaña, Anxo Canosa Romar, César Carballal, Cristian Vigo, Fabio Romar, Vieito Canosa, Manuel Parga, Abel Luaces e Xavier Canosa Ferreira. Entrenador, Juan Ramón Canosa Ferreira. Oficial, José Manuel Canosa Campaña. Aquí os comentarios estaremos eu, Anxo Canedo e máis Eduardo Patiño. Moi boas tardes, Eduardo. Que tal? Hola, como vemos este partido? Boas tardes, pois un partido como o da xornada pasada, non? Con unha competitividade e igualdade moi grande. Vexo que Camariñas conserva a Xavier Canosa e a Cristian na portería, dos xogadores importantes con experiencia na primeira nacional. Teñen peso importante. Despois está no banquillo Juan Ramón, que é un histórico, un home da casa, non? Un home que é unha institución ali en Camariñas, tamén con unha experiencia moitos anos na primeira nacional como adestrador. Entón, bueno, a priori preséntase un partido moi competitivo. Sí. Esperemos que sexa así por o ben da xente que nos está vendo
que disfrute deste choque, non? Sí, esperemos que sexa un partido igualado e disputado, que todos queremos disfrutar aquí dun bo balonmán. Nada, como dicía Eduardo, a destacar a Cristian, que como este enchufado, é un porteiro moi difícil de batir. Sí, sí. E despois no Balonmán Culleredo tamén destacar o debut de varios juvenis, como son Martín Insua, Jorge López de León, xa debutou a jornada pasada, e despois tamén Guillermo Seijo, que debuta hoxe, tamén é juvenil, e tamén participará o juvenil Adrián Díaz. E bueno, nada máis. Sí, pouco máis que comentar, nada máis que o poder da canteira del Culle, non? Moita xente nova, 3 xogadores xuvenis distintos á xornada pasada. Jorge repite na portería, pero bueno, a incorporación de Adri, de Guille e de máis Martín, pois demostra que, bueno, que o equipo xuvenil está servindo de canteira para un pouco un viveiro de xogadores para dentro de uns anos pois poda ser o primeiro equipo esos xogadores, non? Está ben de valiente Iván na súa aposta de sempre contar con xente do xuvenil, que é importante nestas categorías empezar a bregar a xente, non? Sí, claro, a aposta de futuro do Culleredo está clara, o Culleredo ven facendo un bo traballo de canteira, estes juvenis que están debutando hoxe, máis os que debutaron a semana pasada, é a primeira xeneración que empezou cando empezou a nova directiva, están chegando agora ao equipo senior, isto esperemos que con continuidade, con todo o que ven detrás, pois pouco a pouco vaya chegando xente da casa, o equipo de arriba, que é o que se quere. Tamén veo moitas caras novas no Camariñas, tamén xente moi xoven, xente incorporada do equipo xuvenil do ano pasado, equipo casi todo de primeira no senior, e bueno, como sempre, Camariñas ten esa impronta, non? Ese gen de ser un equipo competitivo sempre onde vai, non va a dar un balón por perdido, vai a loitar hasta o final por levarse a contenda, non? Pero é bonito que estos dos clubes históricos, non, na provincia da Coruña aposten por a xente da casa e fagan unha labor de canteira, porque o futuro do balonmán vai estar sempre, sin dúbida, na canteira, non? Os equipos estos modestos vai estar na canteira. Bueno, comeza o partido, balón en posesión para o Camariñas, Xavi, cruce largo, sí. Continúa cara a Anxo, intenta o lanzamento exterior e gol. Moi ben, un cruce largo de moi bo gol de Cibrán. No lateral izquierdo para Iván, que aproveitou a pantalla e lanzou. Resposta do Culleredo e boa parada, boa parada. Se empeza moi ben Bueno, partido que empeza rápido, con dúas accións rápidas neste primeiro minuto. Gol por parte do Camariñas, parada por parte do porteiro do Camariñas tamén. Dani Carril está na primeira parte. Pasos, agora, contraataque rápido do Culleredo, cara a Miguel Casal, gol de Miguel, moi boa finalización. Está enchufado o Culleredo porque é importante, primeira recuperación de balón, contracate rápido, está metido no partido, non como outro día que tiveron un par de errores aí, de erros na transición, pero este hoxe, vamos, están facendo moi ben. Xa move o balón ao Camariñas. Vemos os segundos moi arriba de Culleredo, intentando afogar a defensa. De novo outro roubo. Pérdida de balón, que listo estivo Xavi. Moi ben, Xavi, un xogador rosca e gol. Rosca. Moita calidade de Xavi, Canosa, é moi listo aí no roubo de balón, non? Apreta o Culleredo. Vai Marcos, non entra, balón ao pau. Que magua, bo lanzamento e balón ao pau. Sí, unha bagua, non? O lanzamento iba onde non foi o porteiro, quizá un poquito máis preciso, pero bueno, iba moi ben lanzado, a toma de decisión enganou ao porteiro e foi un bon lanzamento, pero bueno, fallou a precisión. A ver que falla ahora o Camariñas, modelaron pasos de novo, contraataque. Intenta ahora a segunda oleada, sube o balón Marcos, cara a Iago intenta un para un, salta pase cara a Aresio, balón extremo,
circula. Nada, xa calma o ataque. Vai facer os cambios. Sale Álvaro, entra Darío. Sí, marca a xogada. Vamos a ver que marca agora a xogada. Levanta a mano a esquerda. Marca a xogada a Marcos. Unha permuta. Apreta, continúa Carallago, se levanta, parada. Está ben. Parada de Daniel. Daniel leva Xa a segunda dos parada que lle bastante- fai. Sí, segunda parada que lle fai a Iago, sí. Sí. E moi ben, Leu moi ben ese lanzamento. Bueno, movimento ahora para o balón para o Juan Camariñas que move. Con Xavi no centro. Con Anxo aquí na esquerda. Pé, sí señor. A ver se aproveita estes roubos. Un pouco imprecisos na sincronización dos cruces os camariñáns, e eso permite a Culleredo anticiparse nos interceptacións, porque está moi lexos o xogador pasador do xogador receptor no cruce. En vez de estar máis cerca, máis sincronizados nas trayectorias e no tempo, pois esos erros todos de pérdidas de balón do Camariñas motívanse a este erro, non? Sí, pero Culleredo non está sabendo aproveitar esas perdas de balón porque aínda así está 2-1 abaixo no marcador. Sí, sí. Ahora lanzamento de Javi, parada. Sí, Parada de tres novo. paradas de Dani. O Culleredo está defendendo ben, conseguindo roubar balóns, pero non é capaz de meter gol. Sí, falta un poquinho máis de calidade no lanzamento, pero bueno, queda moito partido, estamos apenas... Dobles, outra perda. Non sei se se Ataque, queixa... Darío, e adentro, a dous. Non sei se se queixa Xavier do balón, da pega ou... Sí, non sei, que se lle esvara o balón, non sei se o balón está mollado ou algunha cousa, parece que vai cambiar o balón o árbitro. Dalle unha patada. Sí. Pois non o cambia, ao final quedou co mismo. Sí, o mesmo porque... Sí. Bueno, pois nada. Parece que non estaba contento co balón, pero bueno, ao final... Son as historias da pega, unos sí. queren máis pega, outros menos pega, entón claro... Sí. Circulación de extremo, continúa para Anxo. Bueno, lanzamento fora de Cibrán. Bueno, Cibrán é un zurdo que, bueno, ten un bon salto, xoga moito para él, para que lance, desafortunadamente non... Ben xogado, moi ben xogado, e gol de nivel. Balón moi ben xogada esa segunda dereita, oleada. esquerda, en segunda oleada, finalización por extremo moi bonita, non? Xa está, mira, íbamos en 4 minutos, pasou un minuto e Culleredo se puso arriba, estaba perdendo de fai un minuto, iban 1-2 no marcador e estamos 3-2, non? Sí, está defendendo ben. As pequeñas historias dos partidos, moi ben xogado agora. Que ben ganou moi ben Fabián o impar no cambio de dirección sin balón, co que fixo moi ben Marcos agora. Sí, moi ben Marcos, con Amago Mago, de bote. lanzamento, bote. Fixo dubidar aos dous centrales na defensa, entón, pois, co Amago fixo pararos, os parou, entón, claro, despois a saída rápida foi o que lles permitiu ter alternativa e iniciativa un contra un, non? Vamos a ver que planifica neste ataque o Camariñas. Balón para Anxo, cruce con Xavi, adentro. Que ben Xavi con un paso rápido para sorprender a defensa, lanzou con un paso porque é un xogador que non ten a envergadura. Intenta xogar con Álvaro. E lle pitan pisando. Nesa recepción. Sí, estaba atento Pablo, o árbitro de portería. Ninguén mellor que él para ver esa situación, non? Sí, vamos a ver que plantexa de novo Camariñas, con Xavi no centro, Anxo aquí na esquerda, Cibrán na dereita. Vamos a ver, saca pivote. Cruce con pivote. Continúa o balón, intenta o Cibrán. O 3-2 ali, sí. Ben defendido por parte do Culleredo. Por parte de Culleredo, sí. Balón fora. Intenta a segunda oleada Culleredo. Abre campo. Lanzamento de Iago adentro. Que ben disociou o brazo de muñeca, non? Na trayectoria iba a punto débil, pero cambiou a muñeca á esquerda do porteiro, con o cual o porteiro colleu desplazando a dereita e o enganou totalmente, non?
Bo lanzamento nesta ocasión de Iago, que errara os dous primeiros, e ainda así neste non se amedrentou e conseguiu o gol. Move agora o Camariñas, vamos a ver que plantexa. Xavi no centro, cruce para Cibrán, continúa o balón, intentan ganar por fora, falta en ataque. Sí, señor. Moi ben. Ben defendido. Non está cómodo en ataque Camariñas, porque Culleredo fai no xogar moi lexos da portería, sabes? Entón, Marcos... Moi ben, Marcos. E ten problemas Camariñas na responsabilidade por pares entre Xavi e máis Anxo Canosa. Van dúas veces que Marcos les robou o bocadillo, por decirlo así, non? Sí. E bueno, teñen que hablar máis entre eles para que non pasen. Sí, parece que os colle un pouco descolocados nesa segunda oleada que o Culleredo ataca rápido, non son capaces de chegar e asentarse, de axustar, e sorprende. Pero mira os segundos de Culleredo moi arriba. Ahora estamos máis planos, depende como este o pivote. Ben, agora brazos, moi ben o blocaje. Blocaxe esperando atrás. Moi ben agora o blocaje, de balón para o Camariñas, Xavi desde a dereita para Cibrán, levanta a man de pasivo o árbitro, ataca Cibrán, intenta xogar co pivote, pérdida de balón, contraataque para Casal, Casal fora, sí. Robo o lanzamento Casal, tempo morto por parte de Camariñas. José Ramón non está contento, eu creo que non está contento como están defendendo, eles son un equipo máis aguerrido, non están facendo golpes francos, que, claro, claro. Unha pena tamén por parte do Culleredo, que tivo ocasión de distanciarse máis incluso no marcador, fallou bastantes lanzamentos porque recuperou moitas bolas. Unha pena este último contraataque, pero bueno, vemos que atrás o Culleredo está defendendo ben, roubando balós, correndo, e o Camariñas costalle baixar, por eso vai por diante no marcador. Sí, sobre todo a Camariñas está costando xogar cerca da defensa, que é como queren eles, se senten con moita envergadura, moi bons no 1 contra 1, fixando, xogar así fora, partir de parado, recibindo, fai que non estén cómodos facendo o modelo de xogo que fan eles, non? Sin embargo, Culleredo ten vaivante moi ben planificado, debe ver vídeos, coñece como xogan, e de momento está ganando a partida José Ramón. José Ramón seguro que ahora correxirá todos estos erros, manterá alternativas, pero o que máis me estrana de Camariñas é o tema da defensa, non? Apenas ha habido golpes francos, cando é un equipo que sempre sai con o cuchillo entre os dentes, non? Sí. Dentro dos límites reglamentarios. Sí, pode ser eso, pola velocidade, a mellor pola velocidade que está imprimindo o Culleredo, que os colle un pouco descolocados sempre, e non son capaces de axustar, pero sí, é certo que todavía non vimos ningunha amonestación, ningún dos dous equipos, o partido non se está gañando neste caso nas defensas, non? Así vemos que 8 minutos, 6-4, podían ir aínda máis goles. Sí, pero bueno, como Culleredo está xogando moito con iniciativa, unha defensa moi proactiva, non? Con os segundos moi adiantados, facendo embudo, xogando con provocar pases a pivote que esperan que se den, como foi as últimas dúas accións, non? Entón están moi atentos, están facendo caer a Camariñas en trampas, en pequeñas trampas que poñen a defensa. Fíjate o segundo onde está, en casi 14 segundos metros, moi profundos, sí. Marcos e máis Arecio, sí. Situacións de pares, agora fai unha permuta, pero mira, non baixan. Vamos a ver o Camariñas agora. Mira, ahora xa iso xa un impar, moi ben. É unha iniciativa moi boa. Ai, que pena. Moi ben a defensa. Está gustándome moito a anticipación de Culleredo na defensa, non? Están xogando moi ben con unha iniciativa defensiva bestial. Vamos a ver agora este un parampa de Xavi, ben defendido. Claro, Xavi, claro. A Xavi, como lle des, os 9 metros, xogar en 9 metros, manéxalle como un pez na auga, non? Entón hai que xogar, que xogue moi máis atrás para que non teña esa acción. Dando velocidade ao Culleredo, Arecio intenta penetración, golpe franco. Golpe franco. Xa fai os cambios, o Culleredo sale Álvaro por Darío.
A ver agora neste ataque estático que plantexa Culleredo. Vamos a ver. Marca xogada. Entre 3 e 3 da defensa, entre os dos centrais. Mira como se orienta xa en función Iniciamos de con onde va a unha permuta. Sí. Seguramente Que boa, sabe. intenta xogar Casal. Golpe franco, ben defendido. Sí, eu creo que estaba de vídeo tamén esa xogada estudiada. Levántase, balón o Pau. Levántase Iago, Pau. Sí, pero bueno, estas situacións donde te fabricas ti o propio gol non son moi doadas de facer, non tens que ter moi claro e ir moi decidido que de verdade vas a meter gol, non a ver si metes gol, non? Balón para Camariñas, ben defendido agora por Culleredo, falta en ataque, ben defendido, moi ben defendido. Pasóse da frenada un poquito Xavi ahora. Vai a segunda oleada do Culleredo, balón cara Aresio, intenta girarse, nada, golpe franco. Intentou xirar. Traballar Aresi con a súa trayectoria, e fixe unha trayectoria coincidente con Marcos, coincidiron os dous no mismo espacio, eso non se pode permitir, non hai que xogar cada un na calle, e se te invaden, pois facer cruces, non? Aí vai Casal por fora, lanzamento de Casal adentro. Que duro. Que bo lanzamento de Casal, que sorprende sempre neses lanzamentos exteriores rápidos, ten un brazo potente, salindo desde o extremo, circulando por fora, consigue un bonito gol. Sí, sí. Vamos a ver agora que plantexa o Camariñas. Está xogando Xavi sempre aquí, empeza no lateral. Ben. Ben a defensa do Culleredo. Teñen Balón que para contar Xavi. agora, teñen que contar aí. Cuidado, Ben axustado. non. Ten que ir Alvarito ali. Aí está. Teñen que axustar, estaban descontados. Sí. Ahora ese balón vai Aresio moi rápido, moito moi rápido Aresio que o defensor Camariñán. E gol. Bueno, Culleredo ten unha renta de 3 goles, empeza a marcar territorio, Xosé Ramón empeza a facer cambios, ha pedido un tempo morto e non lle dou un pouco o resultado que Camariñas esperaba, no, dese tempo morto. A ver se axustan de cara aquí ás seguintes accións, pero de momento Culleredo está un poquito máis fino no marcador, non? Sí, cambiou agora, sale o número 67 que consigue gol precisamente Manuel Parga. Sí. Que cambiou por Anxo, bo gol do lateral esquerdo do Camariñas. Move agora o Culleredo. Marcos na dirección, marca xogada. Xunta pivote entre 2 e 3 do lado esquerdo do ataque de Culleredo. Van a sacar a extremo. Saca a extremo. Xogan. Que boa. Que bonito, que pena. Balón fora, moi ben xogado. Unha continuidade de ataque fenómena. Unha pena o lanzamento de Marcos. Pero bueno, sacando a extremo, xogando de esquerda a dereita con un doble pase, unha perfecta penetración de Marcos. Lástima o lanzamento, non? Son das que non se debe de perdoar. Isto despois o mellor ao final do partido pasache factura, porque Culleredo está fallando bastantes lanzamentos claros. Aparte de defender, está defendendo ben, podendo correr o contraataque, pero faltalle acabar esa definición no lanzamento que conseguiría unha distancia maior no marcador. Vamos a ver agora o Camariñas o que fai. Hai un cruce central lateral, outra vez, outro. Cibrán e gol. Bo lanzamento de Cibrán. Un doble cruce en primeira liña con finalización do zurdo de Cibrán. Vamos a ver agora o Culleredo. Calma o ataque, fai os cambios ataque-defensa, sale Diego Gago por Álvaro e xa marca xogada o Culleredo. Saliu Iago Ferreiro no sitio de Aresio, aquí no lado dereito. Vamos a ver agora. Cruce, moi ben continuación, xogada para Casal e gol. Ben xogado. Un cruce e unha continuidade moi fácil, sencillo e moi ben feito. Culleredo está xogando con moita continuidade no ataque, non? É unha bagua que días ti de os erros de lanzamentos fáciles, non? Porque son fáciles. Sí, porque está xogando moi ben. Vamos a ver Camariñas. Xogan con pivote
aberto no lado dereito, pero claro, acumula moita xente ali, estaban 4 xogadores. Que llegou no pé. Bueno, chegamos ao minuto 15, neses 2 minutos que hai de aclimatación á mascarilla. E bueno, como ves estos primeiros 15 minutos, Eduardo? Bueno, é un partido un pouco traicioneiro, como distí, non? Porque Colledo vai arriba no marcador, Camariñas non acaba de estar cómodo e non lle sai moitas cousas, a Colledo está saindo de todo menos os lanzamentos, entonces cuidado, non nos relaxemos a hora de lanzar, porque o que días ti pode pasar factura ao final do partido, cuidado porque Camariñas está xogando máis ou menos, pero non está ao ritmo de xogo que eles poden dar, non? Entón, bueno, hai partido, 9-7, falta a mitad do primeiro tempo, bueno, eu creo que van a estar aí hasta o final, sí, vamos, non creo que haya moitas... Sí, vemos o Culleredo que está moi enchufado en defensa, defendendo ben. Con moita anticipación, ademais, Sí, roubando balós, salindo rápido o contraataque, xogando moi ben a segunda oleada, con continuidade, conseguindo lanzamentos claros. Unha mágoa eses erros de lanzamento que podían, en vez de estar 9-7, podíamos falar de fácil de 11 ou 12-7, porque houve 2 ou 3 lanzamentos de 6 metros moi claros. Ao final eso pode pasar factura, esperemos que non sexa así, esperemos que siga defendendo ben, conseguindo roubar balós. E bueno, vamos a ver agora este ataque do Camariñas. Sitúa en pivote no lado dereito, paran entre os dous centrais. Move Xavi. Os 2 segundos tal, un cruce de central lateral. Se va moito co doble cruce. Sí. De novo Xavi, 7 metros claro, sí. 7 metros claro. Xogan, eles agora o que fixeron na anterior xogada, xogaron un doble cruce central, lateral izquierdo, lateral dereito, e conseguiron o lanzamento do lateral dereito. Nesta xogada fixeron o mesmo, pero xogaron a continuidade hacia Xavi, que estaba no lateral dereito, no lateral izquierdo, perdón, conseguiu un contra un aí, porque estaban un poquinho mal basculados, entre primeiro e segundo estaban mal basculados, e foi este 7 metros, non? Que sale agora Jorge, a ver se pode ter o lanzamento e gol. Ben lanzado, moi rápido. Ben lanzado por parte de Anxo. Move xa o Culleredo, intenta apretar, sin dar respiro ao partido. Moi ben, esa disuasión a impar. Iago, lanzamento fora. Precipítase Iago, que xa leva 4 lanzamentos errados. Sí, que dá non habían... Estaban facendo aínda o cambio ataque-defensa, un pouco precipitado aí nesta ocasión Iago. Sí, hai que se diferenciar as fases do xogo, non? En segunda oleada estábamos xogando moi ben, pero bueno, hai veces que en segunda oleada pois non hai ninguna solución, entón hai que parar o partido e empezar a montar un procedimento de inicio por parte do central e empezar a xogar un ataque posicional, non? Vemos tamén agora que na dereita saliu Eusebio por parte do Balonmán Camariñas, xogador tamén xa experimentado. Sí. Balón fora de Eusebio. Vemos que despois do cambio que dos 7 metros Jorge queda na portería, xoga rápido Culleredo. Ven a continuidade, Sotelo que saca o balón, non quiso finalizar, para o Culleredo, para marcar xogada en ataque estático. Ahora está Iago, no. Saliu aquí na dereita ahora tamén no ataque do Culleredo Alex Sotelo, no extremo dereito. Sí. Bueno, vamos a ver que marca agora. Unha permuta aquí para Iago Ferreiro. Apreta un contra un. Moi ben, Iago. Hasta dentro Iago e gol. Podería haber sanción disciplinaria. Eu creo que aí pois unha amonestación podía haber unha cosa é dar a lei da ventaxa, que está moi ben, os árbitros deron considerar a lei da ventaxa, pero a acción previa merecerá de amonestación por parte dos colexiados, creo. Bien, Marcos. Ben, Marcos. Son dobles. Que problema ten Camariñas co balón, porque paroulle varias veces, sí. Cando botan, a recepción do bote. Ben Iago agora hasta dentro, moi ben Iago agora hasta dentro.
Volvemos a marcar 3 goles de diferencia. Non, Culleredo ten un guión moi claro. Pérdida de balón, perda a tonta do deles, Camariñas. Que pérdida máis tonta, no saque de centro. Sí. Por qué? Porque o ritmo de Culleredo está sendo bastante vertiginoso, non? E queras que non, Camariñas está un pouco incómodo, non? Venlle o batallón de capellería desde atrás, xogan moi rápido e non lles fan non lles dan tempo a contar, non, na defensa, cando veñen todos os de Culleredo na segunda oleada rápida, non? Boa parada. Boa parada, sí, señor. Está Boa moi ben parada, Dani, Daniel. Sí, sí. o porteiro de Camariñas. Levaba algúns minutos sen tocar Sí, balón, pero pero bueno, agora fixe unha boa parada. Estuvo esperando aí, moi ben. Vamos a ver agora o ataque estático para o Camariñas. Eusebio para Anxo. Aquí para Manuel, de novo Anxo no centro, intenta cruce con Eusebio. Balón fora, saque de portería. Non, Locaxe. No, parece que houve blocaxe. A ver, hai dúbidas entre os árbitros, ao final saque de esquina. Ui, aquí está atento porque o que saca Saque de había esquina. xente aquí, o que saca é do exterior, un fallo aí contando, se están listos. Eusebio para Anxo, aquí para Manuel, saca pivote. Manuel para Eusebio, intenta xogar por fora, balón ao pau. Línea. Bueno, no rechazo tiñamos que estar máis atentos aí, non? O exterior estuvo... Balón para Diego e adentro. Vaya golazo. Moi ben agora Diego. Creo que pudo ser o partido desta... o ataque en contra de Camariñas anterior ha sido moi bo, pero tamén o erro de pisando podían poñerse 11-9, o gol de Culleredo nesta continuidade pois fai que Culleredo se vai de 4 no marcador, non? Sí. Unha renta xa entrando no minuto 20, bastante cómoda. Ben agora a defensa, ben Álvaro na defensa. Están defendendo moi ben o primer ciclo de pasos, que eles cando botan aí teñen problemas, porque están contactando no primer ciclo de pasos co xogador de Camariñas, fíxate. Saliu Xavi de novo aquí na esquerda agora, levanta man de pasivo Hai un árbitro. bote, aí queda colgado. Balón claro, para Eusebio. E gol. Sí. Vamos a ver o saque, o contragol rápido de Culleredo, saque rápido, se apreta nesta segunda oleada. Golpe franco. Cambio, ataque defensa, Álvaro por Diego, parece que vai descansar un pouco Marcos agora, sale Miguel Casal, Iago Ferreiro colle o centro do ataque cullerdense, Casal vence aquí á dereita, xogador moi polivalente Miguel, que xa xogou no extremo, agora xoga aquí na primeira liña. Vamos a ver agora o Culleredo. Cruce para Miguel, para Iago, escapa o balón a Iago, recupera. Moi ben, porque Camariñas está moi ben en defensa, moi atentos, pero bueno, Iago pudo recuperar un balón casi imposible. Tuvo moita sorte contra tamén. Golpe franco. Non, Vamos a ver agora, que hasta agora o Culleredo estuvo xogando moi fluido, este último ataque un pouco máis trastabillado. A ver agora que marcan. Levanta aquí moi aberto, xogarán uno contra un aquí, sí. Ui, casi se lle escapa. Que ben. Vai Iago hasta dentro e gol. Que ben. Gol. Sí, estaba... Apurando o pasivo hasta o último pase, Ah. ao final que pitou. Non valeu o gol, 7 metros. 7 metros. Ao millor pois estaban dentro tanto o lanzador como o defensor. Entón optou porque como lanzou dentro, pois e o defensor estaba dentro, pois optou por petar 7 metros. Ben lanzado por parte de Miguel. Bueno, Camariñas está facendo un xogo, están máis asentados agora, agora sae na dereita Xavi Canosa, e bueno, a ver que montan agora, están con 3 destros, van a sacar extremo seguramente, sí. Vamos a ver aquí Anxo na esquerda, intenta un balón para Eusebio que se levanta e adentro. Estamos un pouco hundidos aí entre segundo e terceiro do lado dereito. Temos que ajustar cun paso máis arriba, porque estamos facendo que Eusebio lance moi cómodo en zonas de 7 metros e medio, 8 metros, non? Sí, aí consigue un lanzamento cómodo, un xogador con bo lanzamento e bo salto.
Ai, moi tarde no Moi ben agora, Iago, moi ben agora, Chegou Iago. tarde Anxo Canosa no cambio do ponente, no cruce, e facilitou o lanzamento de Xoga Iago. rápido agora Camariñas. Ven a continuidade, ven a defensa. Ven a defensa agora. A verdad que é un partido bonito, porque Camariñas está xogando, intentando xogar rápido, con continuidade, fíxate. Pase, o bote xa ralentiza un pouco o xogo, outro bote. Eso que non... Xavi para o cruce largo, intenta xogar aquí co extremo. Ven a defensa do Culleredo. Continúa defendendo, mande pasivo. E golpe franco. Moi ben a defensa agora do Culleredo. Sí, empezou moi ben o ataque Camariñas, pero en o momento que matas o bote, Circula aquí facilitas extremo, vamos a basculación ver. defensiva, claro. Precipitado. Balón. E fora. Conseguiu coller o rechace, o lanzamento fora. Estuvo moi atento aí Manuel Parga, pero bueno, quizá foi un lanzamento un pouco inxeño, xa que Jorge estaba baixo Bo pase pau. cara a Diego e falla o lanzamento. Ahora moi ben, Dani, está ben. Bo pase ahora de Iago para Diego. Pero errou no lanzamento. Boa parada de Dani. Vamos a ver agora Camariñas. Seguimos 14-10 aí, moi El ben. sabe que Cambio intenta de xogar para dirección. fora. Moi ben, Iago. Mira hasta onde subiu, hasta 15 metros. Unha diflexión impar a 15 metros sobre o central, Para cortar o ritmo de xogo do Camariñas. Hai que estar 20 pernas para subir hasta aí arriba. E despois baixar, claro. Aí saímos a por uvas. Boa parada de Jorge. Boa parada de Pero Jorge. bueno, estuvo Jorge ben aí, non? Sí, xa ve un xogador moi rápido. Sí. Diego, colleu a Diego a pé cambiado. Sí. A ver agora Iago, continúa cara ao extremo, Sí. que lle pitan pasos, sí. pasos, Sí. pasos claros. Sí, pasos de Iago. Agora errores por ambos os dous lados. É importante que o xogador sempre agote ciclo de pasos antes de dar bote, non? Porque eso permite continuidade, é dicir, o pase é o que colectiviza o xogo, non? O pase. O bote non fai nada, non? Fíxate, bote. Vamos a ver agora. Fíxate, Continúa o xogo. no, veis? Cibran que amaga o lanzamento, balón para Anxo, lanzamento fora. Ven agora a defensa do Culleredo. Vamos a ver agora que plantexa o Camariñas. Mira, como te decía eu, está gritando José Ramos sobre o noso bote, non? Eu estaba observando que Ven agora aí quizá a arrancada foi en paso, non? Eusebio e gol. Estaba Vamos a ver. comentando antes, moi ben leí o partido José Ramón, onde que estaba dicindo fora saco bote, porque veía que esos xogadores estaban iniciando todas as accións individuais con bote, non? Bueno, saliu agora Álvaro no lateral esquerdo, a atacar un pouco. Ven a continuidade de caiu o balón a Casal, pérdida de balón. Moi rápido. Contraataque rápido de Xavi, que moi rápido e gol. Moi ben, Xavi. E gol, Camariñas de novo a 2, 14-12. Sale Iago de novo ao campo por Álvaro. Vamos a ver este ataque. Está encendido, está... Sí, non acaba de... Sí. O Culleredo non acaba de despegarse no marcador, non é capaz de irse. Vamos a ver esta xogada. Balón para Iago, continuidade moi boa. Balón para Sotelo. Estaba moi cerrado. E nada. Boa parada. Aí hai que saber elegir onde estás no extremo, porque se estás moi cerrado é moi difícil nestas categorías que fagas un lanzamento con moita calidade, non? Entón aí se tes que podes conectar co pivote, podes sacar balón fora. E gol de Camariñas, que se pon a 14-13. Sí, eles están... Tempo morto. Ai, Tempo morto por parte de Iván, que ve como un parcial de 3-0. Camariñas ponse 14-13 despois de ir 14-10 o marcador. sí, eles están un poquito máis agresivos na defensa, con máis chispa nos desplazamentos, nos contactos. Tres recuperacións que tiveron, pois foron capaces de sacar petróleo, non? Mira, un 3-0 prácticamente en 1 minuto e 20 segundos.
O sea que eles ahora están enchufados, está ben o tempo morto de Iván para cortar iso ritmo, para correxir os erros que ten o seu equipo. Pero bueno, ahora empeza outro partido tamén, é dicir, son un partido como un libro, non? Ten varios capítulos, iniciamos un novo capítulo, ahora a ver que pasa despois deste tempo morto hasta o final da primeira parte, non? Sí, vemos como Culleredo hasta agora estaba xogando moi ben, moi fluido, pero non conseguía distanciarse no marcador, e agora uns erros consecutivos permitiu ao Camariñas seguir vivo no partido. Nada, partido moi igualado, 14-13, e a falta de 3 minutos para rematar esta primeira parte. Un partido moi bonito e moi disputado. Sí, a ver ahora que plantexa Iván. Eu creo que Culleredo estaba rentabilizando moi ben o ataque en segunda oleada, que a Camariñas lle estaba causando problemas na súa defensa, non? Espero que Iván, como eso lle estaba dando renta, espero que eso vai a recordarlo a los xogadores que teñen que xogar ese ritmo, porque é o ritmo de poder romper o partido, non? Quizá no ataque posicional estamos máis lentos, e eso propicia que Camariñas pois poda desplazarse mellor en defensa, pode estar un poquito máis atenta. Entonces, o plan A, que era defender con anticipación, como estamos facendo nos primeiros 25 minutos do partido, atacando na segunda oleada, incluso con continuidade na terceira, non? Perdimos, estamos agora pois xogando ataques máis largos, máis posicionales, que favorecen a defensa de Camariñas, pois está máis ordenada, non? Sí, vamos a ver agora, fixo uns cambios no ataque, saliu aquí Aresio na dereita. Da continuidade no xogo, circula Xavi. Aresio para Iago, Iago o lanzamento en apoio e gol. Sí, colleu moi planos ao central, a Anxo, encima cos brazos baixos, con o cal permitiu facer un lanzamento rápido en apoio, non? Vamos a ver agora Camariñas. Xavi no centro, Eusebio aquí na esquerda, e na dereita Anxo. Desdobla Anxo. Sí, xogan con dúas pivotes. Vamos Isto a ten ver un agora. riesgo, pode decir, como... Non, quizá mete un hombro, quizá, non, tamén. Amonestación. Parece que vai haber amonestación para Diego, efectivamente, unha amarilla. Primeira amarilla do partido, non? Minuto 27. Houve unha amarilla, non, xa antes houve outra amarilla para o Culleredo, para Iago Ferreiro. Sí, a segunda, sí. Sí, a segunda. Pero bueno, o partido está trascendendo sin moi ben, unos cauces reglamentarios, defendendo nobles os dos equipos, sin malas accións. A ver agora o Camariñas que ataca con dous pivotes. Eusebio, de balón fora. Ben defendido por parte do Culleredo. Vamos a ver. Ven a continuidade. Escapa o balón a Guillermo. Unha mágoa. Bueno, queda minuto e medio, a ver como se depara este último minuto e medio. Quizás poda haber un par de ataques, ou 3 ataques, depende como xogue Camariñas este ataque, se xoga moi largo. Vamos a ver Camariñas. Xoga con cruce central lateral. Para Anxo saca o balón para Eusebio, vai Eusebio, lanzamento fora. Boa parada de Tocou Jorge, sacou a mão moi ben. Vamos a ver Iago, a réplica, o balón para xoga, Diego. No, É que pita, golpe franco. Eu penso que debería haber sido un 7 metros claro, pero bueno, parece que o colexiado non interpretou así. Balón para Culleredo, lanzamento en apoio de Iago, balón ao pau. Vai Javi hasta dentro, gol. Sí, Iago é consciente de que Anxo está cos brazos baixos, entón está sorprendendo con esos lanzamentos rápidos. Foi unha pena porque foi ao pau, pero podía ir dentro, non? O sea que vamos a ver estos 20 segundos que quedan de primeira mitade que intenta o Camariñas. Balón para Xavi, intenta un para Eusebio. E gol de Eusebio. Saque rápido, 9 segundos. 8, 7, eso é tarjeta. Lanzamento, 2 minutos. 2 minutos, sí, claro.
non ten acción, non ten intención de xogar o balón. É unha acción moi clara onde o reglamento di que cando a acción non vai dirixida ao balón e vai dirixida ao xogador, e bueno, además neste momento non, que o que querían era retrasar o ataque de Culleredo. Entón, bueno, se ve a intención que era claramente pois estragar unha clara acción de ataque indo a acción hacia o xogador e non ao balón. Entón, o reglamento moi claro, son unha exclusión de 2 minutos clara. Bueno, 16-14 no marcador, partido moi igualado. Sí, sí. Sempre Culleredo por diante, pero Camariñas que sempre pelexando sigue aí, a 2 goles, incluso chegou a estar a 1. Bueno, agora o inicio da segunda parte, o Camariñas empezará con un xogador menos e vamos a ver se o Culleredo é quen aproveitalo nese inicio. Pois nada, nuns minutos volvemos. Un saúdo e hasta agora. Town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.
Estamos aquí de nuevo para presenciar la segunda parte de este interesante partido. Voy a poner o balón en movimento. Balonmán Culleredo, sale Adrián, un juvenil no pivote. O Camariñas, recordemos que está cun xogador menos por a exclusión ao final da primeira metade. Vamos a ver que plantexan este ataque Culleredo. Sí, Culleredo está xogando con o pivote moi aberto entre 1 e 2 ali, xogarán por ali, me imagino. Sí, efectivamente. Tiñan o 3 para 2 ali. Un pouco previsible ya con Sí. ese pase. Sí, porque... Sí, Balón para Adrián e adentro. Misma acción, de dereita a esquerda, xogando donde está o pivote, a superioridade de 3 para 2. O que pasa é que quizá en estas accións o que hai que hacer é ter unha maior capacidade de fijación, ¿no? De fixación ten que ser un poquito máis, xogar máis pegados a eles, porque senón non consigues esas ventaxas que queres, ¿no? Vamos a ver agora a defensa do Culleredo, se consigue roubar. Balón para Eusebio. Sí, estamos xogando. Balón aquí para Xavier, intenta Xavi, para Eusebio, intenta dar continuidade ao Camariñas. Golpe franco. Ben, está arriba sobre... Aí vai Eusebio para Xavi. Levantan a man de pasivos colexiados. Intenta ir Eusebio, golpe franco. Sí, había pasos antes. Y están en pasivo. Aviso de pasivo. Vai xogar un para un Eusebio. Continúa o balón. Lanzamento. Nada. E fora. Sigue a man de pasivo, ten que lanzar. Ten que lanzar e fora. Ben defendido agora Culleredo. Había un pase, tiña que lanzar, non había máis. Ataca rápido Culleredo. Moi ben Marcos, hasta dentro Que ben gol. Marcos, o amago de pase e fixo facerse un goco aí no centro da defensa con ese Aproveitou moi ben esta superioridade de Culleredo, Sí, sí. un 2-0.
Culleredo está explotando moi ben esas transicións rápidas. O que cando está así xogando é cando se despega do marcador, é curioso, non? Ese é o xogo dele. Vamos a ver agora Eusebio que intenta, pase co extremo, intenta Vaselina, gol. Bueno, sí. Moi bo gol agora de Manuel. E saca rápido Culleredo. Vemos o cambio na portería de Camariñán, sale Cristian. Pérdida de balón de Culleredo. Unha mágoa porque ese é o ritmo que de xogo ten que ter Culleredo, non? Esas transicións rápidas. Vamos a ver agora o Camariñas. Moi balón aquí. Xoga entre primeiro e segundo ali. Intenta penetrar Xavi, roubo de balón. Tocou no pé de Alex. Pero ben defendido. Aquí falta un xogador. Vale, ahora xa están contados. Vale. Vamos a ver. Están en pasivo. Levantan pasivo. Intenta Eusebio para un lanzamento, fora. Golpe franco. Vai Eusebio, un para un, da continuidade. Ben. Está atento Culleredo na defensa, non? Eles están en pasivo. Vamos a ver. Boa blocaxe, contraataque para Miguel. Miguel adentro, moi ben agora. Moi ben Culleredo neste principio do segundo tempo con unha defensa moi ben axustada e unhas transicións moi rápidas, non? Ese é o ritmo que ten que ter porque Camariñas aí está sufrindo, non está na súa zona de confort, non? Cando Culleredo apreta nesas transicións. Outro roubo. Camariñas costa lle baixar, fíxate. Vai Casal de novo e adentro. Esa é a clave que ten que ter Tempo morto despois deste parcial importante por parte de Culleredo que se pon 20-15 no marcador. Sí, eu creo que Iván, consciente da ventaxa numérica que tiña no comenzo da segunda parte, no descanso seguro que dixo aos xogadores que o ritmo que había que manter un ritmo moi alto de anticipación defensiva, de cortar balones rápidos e de transición se queríamos sair no marcador arriba, non? E despegarnos. Por parte de José Ramón ahora ten un problema, porque ten un tempo morto a 4 minutos 23, acaban de sair prácticamente do descanso, donde seguro que corrixiu cosas, pero os xogadores non foron capaces de asimilalas, non? Entón, pois, cando tes un tempo morto tan temprano, eso é unha pequena crisis que podes ter de cara a cando avance o este segundo tempo, que só te queda un tempo morto para pedir, non? Se te complican as cousas. Sí, saliu moi enchufado Culleredo nesta segunda parte, moi ben, moi metido no partido, recuperando balóns, conseguindo correr e meter goles fáciles de contraataque. Vamos a ver agora o Camariñas despois deste tempo morto que plantexa. Vamos a ver este ataque como se dá, se consigue meter gol. Bueno, vamos a ver se o Culleredo pola súa parte tamén consigue defender ben ou non, ou consigue o Camariñas estar acertado e superar esa boa defensa do Culleredo. Aí vai, balón para Xavi, Anxo. Unha permuta, da continuidade do balón, continúa para o balón para Xavi, nese lado dereito, saca o extremo. Intenta dar continuidade de Camariñas, ben colocada a defensa do Culleredo. Ai, que pena. E pérdida de balón. Sube rápido Culleredo. Balón para Marcos, parada de Cristian, rechace de Aresio, Cazurda. Vaya dos paradas de Cristian. Empeza o recital, non? Dous paradas de moito mérito de Cristian. Bueno, como empeza a enchufarse, vamos a ter un problema. Sí, Cristian, un porteiro moi experimentado e moi bo. O decíamos ao principio do partido, non? José Ramón o reservou para a segunda parte, aunque Dani estuvo moi ben, sí, estuvo moi ben. Unhas paradas moi boas. Bueno, Cristian, a calidade de Cristian é contrastada, é un dos mellores porteros da categoría. Está demostrando nestas dúas accións consecutivas, non? Sí, dúas accións claras de contraataque, de un para un, moi boas dúas paradas.
Vamos a ver agora o Camariñas. Balón aquí para Anxo. Aí vai Xavi na dereita, intenta penetrar. Fora. Fora o lanzamento agora do pivote do número 18, Fabio. Contra rápido do Culleredo, vai hasta dentro e adentro. Moi ben Aresio, no 1 para 1 e gol. Sí, eso é o que está facendo sangue na defensa de Camariñas. As transicións rápidas de Culleredo mira, 6 arriba, un resultado xa importante neste comezo da segunda parte. A Camariñas ahora para levantar o marcador ten que defender e correr, non moito, porque como iniciativa sea Culleredo, falta un ataque ben provocada. Como a dinámica do partido sea Culleredo defendendo ben e subindo en transicións. Que ben agora Culleredo e adentro. Que ben. Que ben. Vamos, 6 minutos. Sí, 6 minutos da primeira parte para enmarcar, non? Como xogan esa segunda oleada, se te fixas, Eduardo, sí. Con 4 primeiras liñas, sí. se te fixas, sí. sube Álvaro polo lado esquerdo, sí. Que despois fai o cambio ataque defensa co pivote, entón cun primeira liña máis, o que lles permite o error ou a hora de contar do Balonmán Camariñas e ganar o balón polo lado esquerdo. É o que chamábamos antiguamente a cabra, non? Que facían os equipos alemáns fai tempo, sobre todo de saque de centro. Vamos a ver agora Camariñas. Pérdida de balón de novo. Son 6 pérdidas de balón nesta segunda parte, non? Son moitas pérdidas de balón. Agora ve o cuarto Allago adentro. Fíjate, está desatado Culleredo, atención. O guión é o mesmo, é difícil, como Culleredo enchúfese así ao partido. Camariñas non va a ter doado levantar isto, non? Porque... Sí, recordamos que pediu un tempo morto con 20-15 e son 23-15 xa. Sí. Despois do tempo morto, parcial de 3-0 favorable a Culleredo. Vamos a ver agora a defensa cullerdense, que está moi enchufada nesta segunda parte. De novo robo de balón. Golpe franco. Sí, son 7 perdas de balón. O sea, Culleredo con o ritmo que sempre, veñendo rápido desde atrás. Balón para Casal, parada de Cristian. Sí, outro tempo morto. Segundo tempo morto de Joserra, de Juanra, perdón. Sí. Juan Ramón que esgota os tempos mortos. Ten que facelo, non lle queda outra, poñer un poquito as pilas aos seus xogadores, porque claro. Sí, agora mismo, claro, con este parcial importante que meteu Culleredo, Camariñas vai 8 abaixo, estábase desangrando e o seu técnico optou por pedir un tempo morto, gastar ese segundo tempo morto que tiña, porque non lle quedaba máis remedio, como ben dicía Eduardo, porque se estaba desangrando completamente o equipo camariñán. Sí, porque o guión ten que ser ao revés, a remontada ten que ver desde as defensa, non? Pero claro, Culleredo, como está ben en defensa e provoca perdas de balón e transicións rápidas, non della pé a Camariñas a que poda facer 2-3 defensas boas e correr. Porque ahora con 8 goles, non? Se non me equivoco, son 8 goles. 8. Sí, 23-15. Pois claro, con 8 goles o defendes e corres, porque é moi difícil levantar os partidos de outra forma distinta, non? Culleredo non ten que cambiar defensa, está con un planteamento cómodo, non ten ningún apuro no parte do ataque de Camariñas, e claro, está xogando a seu ritmo, a seu modelo de xogo, que defender, interceptar, sabes que non hai moito choque, moito golpe franco, xogan moi ben con anticipación defensiva, moitas recuperacións de balón rápidas e unhas transicións que, vamos, estes 6 minutos primeiros foron, pero vamos, de marcar, de auténtico manual, de roubar e correr. Sí, e correr moi ben, que a veces se corre, pero correuse moi ben, non? Vamos a ver agora Camariñas, se que outra pérdida de balón, están completamente desconectados. Sí, están desenchufados, pero Culleredo ten que aproveitalo, ten que seguir facendo sangre, cruce lateral, siguen xogando. Vamos a ver, continúa o ataque rápido do Culleredo, balón para Iago,
Faltan ataque. Faltan ataque do xuvenil. De Martín, que acaba de salir. Martín, claro. As ansias do xuvenil, non? De querer facelo ben, de querer gañar a posición, e claro. Pero bueno. Vamos a ver agora este ataque do Camariñas. Fan un rotativo, cambiando de lateral. Aí vai Xavi un para un, da continuidade aquí, moi ben ben, a xogado. continuidade, gol. Ben xogado, moi ben xogado por parte de Camariñas. Rompe esa racha negativa con este gol o Camariñas, con gol de Manuel. Vamos a ver agora a Culleredo. O Culleredo que sigue xogando rápido. Moi ben Marcos, e gol. Sí, a velocidade. Marcos con os seus asamagos fai unha cousa moi boa, que é separar defensores, non? É dicir, fai un amago, eles o que buscan, claro, como resposta defensiva é a basculación a ese lado, pero claro, o que fai é separar defensores, e por eso ten espacio de penetración, non? Balón para Xavi, para o pivote, gol. Sí, moi ben xogado ese 2 contra 2. Vamos a ver agora. Ben Aresio, continúa co pivote. Que ben xogado. Que ben caendo Aresio e consigue facer. Pero, bueno, ainda así, desde o chan, consigue dar un pase moi bo a Diego e gol. A continuidade foi perfecta. Vamos, en 3 segundos. En 3 segundos se puxeron con un gol arriba, non? Sigue a diferencia de 8 goles, 25-17, e sigue pasando tempo, son 10 minutos xa da primeira parte. Sí, vamos a ver agora este toque do Camariñas. Vemos a Vieito no central agora, xa que aquí na esquerda. Vamos a ver agora que plantexa. Movendo o balón, con calma, intenta sacar pivote. Xoga aquí para Xavi. Xavi para Anxo, cruce con Vieito, intenta pase a pivote, golpe franco. Moi ben, no cambio do oponente aí. Xavi en bote, xoga 2 para 2, golpe franco de novo. Non, é un choque, pero claro, dada a diferencia de peso e de envergadura, está claro que con unha man que lle poña encima o central noso a Xavi, pois claro, hai moita diferencia de peso. Aí vai Xavi de novo, intenta dar continuidade hacia o lado dereito, parada de Jorge. Que ben, Jorge, non? Está bastante ben. Aí vai Iago, que casi se lle escapa o balón, pero ten moita potencia, golpe franco. Sí, sigue a mesma dinámica, ¿no? De xogo, Culleredo atacando moi rápido, intentando e consigue lanzar, non? Sale agora Darío no pivote. Sí. Primeiros minutos para Darío. Vamos a ver. Circula Javi. Balón para Aresio, cruce con Iago. Iago intenta un para un. Xogada un pouco envarillada. Golpe franco. Sí, porque perderon un pouco a brúxula ahora sí. Boa parada de Cristian, estaba esperando aí, estaba claro que iba a ir un lanzamento cruzado con a trayectoria que levaba. É difícil cambiar a muñeca aí, non? Pero bueno. Vamos a ver esta ataque Camariñas. Co marcador igual, 25-17, non ha variado nada, e ha pasado 2 minutos máis, non? O sea, mentras o tempo corra e a diferencia sea esta, pois non hai ningún problema. Agora hai unha permuta, intentan xogala outra vez para aquí. Ven agora a defensa de Culleredo. Está moi ben Culleredo nas interceptacións, tanto a pivote como pases saltados a extremos, sabes? Están moi atentos. Vamos a ver agora Camariñas, levanta man de pasivo colexiado. Xavi intenta moi ben Martín, anticipando. Dobles. 2 minutos polo lanzamento. Bueno, un pouco riguroso aí o colexiado. Pero Non, a ver. Pitoulle dobles e despois por o lanzamento, despois de lanzar, 2 minutos. Atención, a decisión do colexiado un pouco polémica. Bueno, é unha cuestión de interpretación, non? Ela pitou
entón Martín non o eu ou algo e lanzou despois. É un pouco, sí, unha decisión un pouco cruel, pero bueno, aplicando o reglamento, pois sí. Bueno, agora superioridade para Camariñas, de novo Vaselina, Jorge, parada de Jorge. Ten tendencia Manuel a lanzar Vaselina, xa va a segunda que lanza a Jorge. Jorge é un porteiro con unha envergadura grande, tampouco un portero que ofreza a sair, que se haga explosivo, entonces é unha mala elección de lanzamento, non? Porque Xorxe está baixo paus e non é o lanzamento idóneo lanzar Vaselina cando un porteiro está baixo paus. Vamos a ver este ataque para Culleredo con un menos. Fan unha defensa presionante sobre Marcos. Aí vai Casal desde a esquina, parada de Cristian. Cristian, está claro que si isto ten que levantar Camariñas, ten que levantarse desde a defensa e desde a portería, non? A ver o Culleredo esta defensa. Importante para eles. Golpe franco. Si quizá Camariñas ten un pouco ahora moi acelerado no xogo. Claro, ten que quemar as súas naves, non? Vamos a ver este ataque con máis, pérdida de balón. Pero claro, está xogando unha velocidade máis da que estaba xogando Camariñas. Vamos a ver de novo este ataque con un menos. Está facendo mixta sobre Marcos, unha mixta. Intenta Casal, golpe franco. Xoga aquí Marcos, para Aresio con Marcos de novo. Balón para Iago, intenta un parón hacia fora, vaise, gol. Moi ben, Iago, moi ben na orientación no último paso, porque era difícil, saindo tan desorientado ao punto débil, como orientou moi ben o último paso para poder lanzar ao ángulo largo. É difícil facer ese tipo de penetración. O Culleredo que nesta inferioridade conseguiu gañala por 1-0, e agora xa estamos iguales. 15 minutos desta primeira parte, Culleredo 9 arriba. Bueno, ahora esta segunda parte moito máis sólido que na primeira, sobre todo na defensa. Ao final os partidos gañanse defendendo, verdade, Eduardo? Sí, e sobre todo cunha defensa moderna, non? Unha defensa proactiva, de anticipación, de agotar espacios, de cerrar, de facer que fas que saes, pero estás atento a ese pase a pivote, fas que saltas, pero estás atento a ese pase a exterior saltado. Entón, claro, esa defensa de anticipación por parte de Culle, que quizá no outro partido na semana pasada os segundos baixaron moito, estaban empezando moi ben, pero neste partido están sempre os segundos moi arriba en dixación a pares, eso está dándolle moita anticipación. Camariñas non está xogando cómodo, ten que utilizar moitas veces o bote para dar continuidade ao xogo, con o cual cando matas o balón co bote a defensa xa corrixe esas desventaxas que pudiera ter, non? Entón, pois bueno, e agora están, por o que vexo, intentando xogar, claro, contra reloxo, están xogando moito máis rápido, pero claro, non veñen facendo durante todo o partido. As perdas de balón tamén, mira, fíxate, están máis imprecisos, sí, porque claro, están xogando con a presión do tempo marcador, non? Aí vai Anxo, outra pérdida. Ves, quizá, claro, Culleredo está enchufado desde o principio, segue ese ritmo de xogo rápido. Mira, xa encaran portería, mira, claro. Ven agora Iago, claro, es que cando ven dende atrás Culleredo en carreira é como unha pisonadora, é imposible paralos porque veñen con moita velocidade. Entón, claro, é dicir, a ventaxe uno contra un nesa cinética que tes da carreira, a defensa parada, é moi difícil a reacción por parte do defensor, non? Sí, parece, por exemplo, no partido anterior o Culleredo tamén intentou ese tipo de ataques, pero estuvo moito máis impreciso, con máis pérdidas de balón. Hoxe está moito máis preciso neses pases, non hai moitas pérdidas nesta segunda parte, o que está propiciando goles fáciles. Boa parada de Jorge agora. Incluso na primeira parte o estaba facendo igual de ben, o que pasa que os lanzamentos eran máis imprecisos, pero o que era finalizar o estaba finalizando ben. Mira, claro, ves aí con todo.
Vamos a ver A ver que marca agora. ya, agora teñen que tomar un poquito de oxígeno, ves, mira, moi ben Iván facendo cambios, a xente Sale de hai que novo. premiar un pouco o esforzo dos xogadores. Ahora está xogando con 3 juveniles o Culleredo, sí. con Guillermo no extremo dereito, no lateral dereito Martín e na portería Jorge. Sí. É bo eso, non? Que xoguen minutos da verdade os rapaces, non son minutos da basura, hai partido e están xogando minutos da verdade. Golpe franco. Golpe franco, parece que interpretou que fixera pasos. Sí, fixo unha pequeña parada, pero hubo un bote antes. É difícil de ver esa situación, non... Ben, ahora Iago, Moi moi ben, ben, Iago, para moi ben. Darío, e adentro. Moi ben o detalle, viste, estaba fijando, e o cambio de man, o pase coa esquerda, propiciou ese pase ao pivotes, porque se o dera coa dereita se quedaría co golpe franco. É esa calidade dos xogadores de saber cambiar o balón da man, e sempre que o balón vai á esquerda hai que pasar ca esquerda, aunque sea destros, non? Sí. Iago ten esa calidade de bo xogador, non? Sí, Iago é un xogador con moita calidade, se está enchufado, moi bo xogador. Si no, está divertíndose no partido, non? De novo Martín que rouba. Martín está Martín está Fora de moi banda. atento. Recórdame a Xoanín García. Decía Zupo que Xoanín nunca defendía a su extremo, que siempre defendía a su lateral. Martín está defendendo, si te fijas, o lateral que ven ahora, ¿no? Boa parada de Jorge. Jorge que ven, ¿no? Dios, clarísima, una clarísima acción, hasta cocina Vieito. Erro de pase, agora sí. Bueno, un dos poucos erros nesta segunda parte de Culleredo. Sí, ahora hai unha ventaxa de 11 goles xa, non? Suman os minutos, xa estamos no minuto 18. Volveu a salir Antonio na portería agora. Sí, pero bueno, estuvo moi ben Jorge, Moi ben Jorge, sí, moi ben Jorge. Un juvenil que promete, porque un porteiro tan xoven. Gol de Anxo. Moi ben, Anxo, non? Era difícil de meter ese lanzamento, pero girou moi ben. O Culleredo que volve a atacar rápido, e gol. Sí, gol, sí. No contragol ese Iago, moi potente, e adentro. Os están ca sexta posta, ca sexta marcha, e están moi ben. Foron de menos a máis. O equipo está mantendo a capacidade física, o nivel físico, o nivel de desplazamentos en defensa, o nivel de axudas, está moi ben, moi ben. Un partido moi completo, a verdade. Sí, están físicamente moi ben, Iván tamén moi ben no banquillo, movendo a xente, oxigenando aos seus xogadores. Vamos a ver agora Camariñas, balón para Anxo, golpe franco. Mira a axuda, ves, como agradece Diego a axuda de Guillermo, non? Entón, claro, cando un equipo é solidario, hai axudas... Outra pérdida de Camariñas, sí, que claro. Outra pérdida de Camariñas. O Culleredo que non baixa o ritmo, Martín hasta dentro, fora. 2 minutos, claro, sí, porque claro, sí. Parece que sí. Sí, moi valiente Martín, parece mentira. Vai lanzar el mismo 7 metros. O desparpaxo que ten con juvenil, que xogouse aí todo... Aparte no seu partido de debut co equipo senior. Sí, pero que dalo tolo e... bueno, ahora está con Cristian, a ver se non peca de inxeño, porque Cristian ten moitas tablas. Aí vai o amago e adentro Martín. Ben, moi ben observado, Estaba ofrecéndolle Cristian ese lado, estaba dicindo lle vou ir aí, pero Martín non caeu na trampa e lanzou moi preciso, non? Vamos a ver, balón para Camariñas, que move. Ahora Camariñas con un menos, vamos a ver que é capaz de facer neste ataque. Vamos. Aí vai desde o extremo, parada de Antonio. Sí, era difícil desde a posición. Sube rápido o Culleredo, que non baixa o ritmo. Xa ten ganada de. Moi ben para Javi que dá continuidade. E bo lanzamento de Iago. Iago está sacando petróleo desos lanzamentos en apoio. Ha leído moi ben, leu moi ben a defensa, non? Porque ve que cando están planos, están baixos de brazos, ten ese lanzamento sorpresivo de medio cadeira, medio apoio, que vamos, que o porteiro aí non pode facer nada. Mira, está Cristian con a da cabeza. Está metendo un correctivo moi importante Culleredo, que o Camariñas nesta segunda parte solo foi quen de meter 4 goles
no que vai de segunda parte. Sí, porque claro, así fíxate, é imposible. fíxate onde están os xogadores defendendo, os de ahora tamén son os 2 minutos de antes, non? Parece que Encima non o lanceu a bota. cabeza do porteiro. Reclama 2 minutos Iván, pero parece que Claro, o árbitro... que pasa que claro, os galóns son os galóns. O árbitro interpreta así. Antes ahora botou o juvenil, pero ahora Xavi lanzou non o o bota. Xavi, Bueno. que ten moito peso e tal, pero bueno, a acción é a mesma, é dicir, é lanzar despois de un pitido, Ben, de e o novo criterio un para ten un. que ser o criterio, non hai máis. É dicir, lance quen lance, o criterio. Se aplicaste o criterio de pitar e non permitir lanzar despois, pois, e excluíches, pois tens que facelo tamén lance quen lance, non? Ben agora Mira que ven defensa. as axudas de Culleredo son impresionantes, non? Porque son a tempo, porque unha axuda deste tempo canta moito e pode ser Eusebio que motivo intenta dunha por ese sanción lado dereito. disciplinaria. Sí. Nada, Camariñas agora está intentando cada un facer a Sí. súa guerra polo seu lado, uns para uns, e así é moi difícil. Pasos, Pasos. sí, moi claros. Vamos a ver, Culleredo imprime ritmo rápido de novo. Sí. Balón para Iago Ferreiro agora, continuidade con Diego e adentro. De libro. Balón de esquerda a dereita, Iago vaise de su oponente e consigue un impar donde Diego queda solo no pivote e lanza, non? Ritmo moi rápido por parte de Culleredo, que non deixa nin facer os cambios ataques defensas. Están aquí dous xogadores esperando o cambio de ataque defensa. Vale. Queden Guillermo agora na anticipación. Outro xuvenil, moi ben. Moi ben Guillermo na defensa. Sí, ahora é momento de parar un Ahora sí, pouquiño, ahora xa, os non? cambios. Coller un poquito de aire, outros cambios, claro, porque Vuelve a salir Darío o para ritmo que atacar. está impoñendo Culleredo é moi grande, é bo que os xogadores ten fondo de armario Iván no banquillo, entón pois pode tirar del para manter o ritmo de xogo igual, non? Mira que ben. De novo Iago adentro, moi ben Iago Franco. Bueno, a segunda parte de Culleredo é espectacular, non? Tanto en defensa como en ataque, están xogando cunha calidade, cunha continuidade en ataque. E con moita efectividade no lanzamento tamén. Ahora sí, corrixeron un poquito tal. E non é fácil, está Cristian na portería de Camariñas, 7 metros e 2 que é minutos. un porteiro Sí. moi bo. 7 metros Sí, e 2 sí, minutos. Clarísimo, sí. Chegou un pouco tarde, tocoulle. Pecou un pouco de xuvenil, porque Sí. así o é, porque aí tens que deixar Sí, lanzar. e xa está. E xa está. Coa diferencia que hai no marcador, non fai falta Sí, complicarse a vida. complicarse a vida. Vamos a ver Antonio. Que ben con Mago, que ben o amago, sí, que ben o Dios, amago de o Anxo. Mago desplazou a Antonio, un amago moi real. Claro. Vamos a ver agora a Culleredo con calma, con un xogador menos. Vamos a ver. Move o Culleredo con calma. Sí, mantén o pivote, non é prioridade, non? Está xogando Martín como unha especie de posición lateral extremo. 7 non? Moi metros aberto. e 2 minutos. Sí. Bueno, ahora veremos o 5 Pecou para de 5. novo tamén, un erro tonto, aí tes que deixar lanzar, non tocar, saltaba cerrado Javier, Cristian é un gran porteiro. Sí, esas accións son Hai que deixar lanzar, non tocar e xa está. xa Bueno, vai Javi no lanzamento. Javi adentro. moi rápido Javi no lanzamento. Bueno, o partido xa está decantado, podemos decir, non, por parte de Culleredo, e moita renta. Son 15 goles de Sí, ventaxa. tiene que surgir unha auténtica milagre. Un soberbio correctivo nesta segunda parte. Gol. Ben, a continuidade. E gol de Xavi que lanzou ca Con a esquerda. esquerda, Se nota a calidade de Xavi Canosa, que é un xogadorazo, non? Vamos a ver agora o Culleredo, ese ataque con un menos. Move Iago Ferreiro para Iago Franco. Para Javi que está no extremo esquerdo. Da continuidade, aquí Martín que lle escapa o balón. Continúa Iago Ferreiro. Erro no pase.
Non se entenderon. Sí, sí. Saque de banda. Balón para o Camariñas. Lle marcaba un cruce que non leu ben. Pero bueno, son cosas que pasan, ¿no? Vamos a ver agora o Camariñas. Ahora, bueno, claro, hai máis mobilidade porque... Nova pérdida de balón, golpe franco. Sí. Golpe franco, nesa Ahora son loita. 5 para 5, hai máis espacios. Ben Javi na defensa. Sí, Javi, claro, un exterior cando ten que axudar a un lateral é que o balón non pode sair do lateral, porque senón estás un 2 contra 1 e estás perdido, non? Entón, se ese balón o defendes ben... Ben, agora Iago. Bien, Iago tamén. Iago está moi metido no partido. Balón para Xavi, que intenta penetrar, nada. Golpe franco, moi ben defendido. Claro, Xavi está dando todo, o deu todo durante todo o partido e claro, está xogando de todo. Mira, está xogando de extremo dereito. Sí, xa está moi cansado. É un tío que gol. mira que ben. Gol de Eusebio. Eusebio tamén ten unha calidade moi boa, é un xogador contrastado tamén. E bueno, seguimos o carrusel de cambios porque ahora xa estamos con 6, sí. Estamos con 6 xa. Camariñas ahora opta por defender 5-1. Sí, pero bueno, quizá un pouco tarde xa. Pero tampouco tivo opción Juan Ramón de cambiar a defensa. Martín, lanzamento fora. Porque claro, o problema de Camariñas non era que estaba defendendo mal, é que as transicións de Culleredo non lle deixaban defender en posicional. Entón, si pudieras defender en posicional, pues a mellor Juan Ramón cambiaría un 5-1 para que ese balón fora un poquito máis lento, pero claro, Culleredo con as transicións non lle deu tempo a Camariñas a facer pois 3 defensas posicionais, non, para poder facer algún cambio, facer algunha mixta, a facer algo, non? Entonces é moi difícil para un entrenador tomar decisións cando o partido se te plantexe así, non? Escapou o balón a Guillermo e recupera Camariñas. Ben Xavi en bote, por aquí pola esquerda. Continúa cara ao lado dereito, intentan ganar polo lado dereito, golpe franco. Ben defendido agora por Culleredo. Vamos a ver, move de novo Camariñas, con calma. Balón aquí para Xavi, que move pasos sí. Claros. Sí, foi unha... Claro, ele está desesperada. Culleredo que apreta de novo, aí vai Martín e parada de Cristian. Martín xa leva dúas así. Que lle poden as ansias. Sí, quere meter gol, juvenil. E aí Cristian é un veterano. Claro, Cristian é un porteirazo, entón, claro, xa estaba esperando aí. Vamos a ver agora a defensa do Culleredo. O partido xa está completamente decantado. A ver como se xogan estes últimos minutos e 20 segundos. Sí, pero bueno, Camariñas non baixou brazos, sigue intentando, sigue xogando hasta o final, ten intensidade, o que pasa é que non lle saen as cousas, non? Pero nunca deron o partido por perdido, fíxate. Están xogando moi ben, con continuidade, pero claro, a defensa de Culleredo é que é impresionante, fíxate. Moi ben de outra pernas. pérdida de balón, non? É dicir, cando as cousas tes un rival que enfrente que estás saindo todo, pues é moi difícil intentalo, non? A verdade é que a defensa de Culleredo estuvo moi ben durante todo o partido, non? Sí, con moita mobilidade de pernas, moi ben as axudas. Non hubo ninguna laguna na defensa en ningún momento do partido. De feito, a exclusión que tuvo Culleredo non foi por unha acción defensiva, foi por unha acción no lanzamento de Martín. Sí. O sea, defendendo moi ben. Moi ben e sen exclusións, que é moi importante. Sin apenas golpes francos, unha defensa moderna de anticipación, de disuasión, de levar ao atacante aos espacios onde ti queres, onde non é eficaz, moi intelixente, unha defensa de futuro, non? Iago, golpe franco. 5 segundos para acabar, último lanzamento. Parada de Cristian e acabou. Rematou o partido aquí en Almeiras. Grandísima segunda parte por parte do Culleredo, que lle permite elevar unha renta importante no marcador. 34-22,
son 12 goles de diferencia. Recordemos que o descanso solo iban 2 arriba, máis 10 nesta segunda parte. Que che pareceu o partido, Eduardo? Bueno, tivo varias lecturas, non? A primeira parte, nos primeiros 20 minutos, Culleredo estuvo defendendo moi ben. O que pasa que esas transicións rápidas que tiña para irse no marcador as perdonou con erros de lanzamento e non pudo despegarse do marcador. Camariñas utilizou as súas bazas, logrou ponerse a un gol no marcador, xogando ben, defendendo ataques posicionais de Culleredo moi bons, e así acabou o primeiro tempo, non? Con 2 goles arriba de Culleredo, con todo o partido no alto, non? Pero bueno, a segunda parte de Culleredo foi bestial, xa saíron enchufadísimos na superioridade numérica que tiñan do descanso, aceleraron o partido a unha velocidade máis, tanto en defensa, nos desplazamentos, nas disuasións, nas interceptacións, nas recuperacións de balón. A portería tamén estuvo ben, e despois as transicións foi o que matou a Camariñas. Camariñas no repliegue estuvo un pouco dubidoso ante esas accións de transición rápidas por parte de Culleredo, e claro, así pois foi imposible pois intentar cambiar o guión do partido, porque Culleredo non estaba baixando nunca os brazos na defensa, entonces sempre que as súas defensas eran efectivas, os ataques tamén o eran, con o cual Camariñas non tiña opción a cambiar o ritmo e dicir vamos a defender e correr. Claro, a diferencia é abismal, non? Pero bueno, a segunda parte de Culleredo moi boa, de un equipo de máis categoría, sin dúbida alguna, non? Unha efectividade bestial, claro, o que diste, non? 10 goles arriba que son unha ventaxa moi clara, e o marcador ao final, un 34-22, reflexa o que foi o partido tanto en ataque como en defensa, ¿no? Por parte do Culleredo. Bueno, pois moi ben, pois gracias a todos por escritarnos e vernos por este streaming da Federación Galega de Balonmán, ver este partido de Primeira Autonómica, e bueno, un saludo e hasta a próxima.